de mes de outubro, dende o ano 96, os arquitectos de todo o mundo celebramos o Día Mundial da Arquitectura. Unha data que coincide coa celebración do Día Mundial do Hábitat por unha decisión da Unión Internacional de Arquitectos que pretende a vinculación do gremio dos arquitectos co desarrollo urbano sostible. Toda vez que se propuxo na Comisión do Hábitat da ONU no ano 1975. Cada ano o tema da celebración cambia, vai en función das necesidades do momento. En este ano 2019, co fin de presentar un plan que garante